Estados Unidos é un mercado prioritario para os caldos de Rías Baixas. Actualmente, 48 adegas da DO están incluídas no plan específico para este país. Tres responsables da empresa norteamericana Gregory White deron a coñecer no Consello Regulador o resultado do plan de comunicación 2016-2017. Creo que hay que destacar el interés que tiene la prensa de Estados Unidos para los vinos de Rías Baixas. El albariño de Rías Baixas está generando mucho interés entre no solo la prensa especializada en vinos, pero también la prensa de estilo de vida. Hemos conseguido más impactos y más artículos que nunca el año pasado y esperemos seguir así el año que viene. También en el mundo digital, la actividad en las redes sociales, se ve más y más comentarios sobre los vinos de Rías Baixas. Tamén avanzaron as súas propostas para 2018-2019, un período no que seguirá tendo un especial peso a estratexia digital. Quiero destacar también la facilidad de llegar al consumidor estos años. Los consumidores en Estados Unidos, especialmente los millennials, se mueven mucho por buscar información en las redes y se están llegando directamente a ellos más que nunca. Y esperemos eso resultar, por supuesto, en más conocimiento de los vinos y más ventas. Con estas ferramentas, o obxectivo é afianzar a presenza dos viños da denominación de orixe Rías Baixas no mercado de Estados Unidos. A día de hoxe é o principal mercado de exportación dos caldos deste selo de calidade, con case 2,5 millóns de litros en 2016. La calidad, sin duda. Primero que son vinos que van muy bien con la gastronomía, son vinos con un carácter muy único y distinto. Hacemos mucho hincapié en el origen del albariño, que es Rías Baixas. Y además, yo creo también hay que destacar el punto de precio que tiene, la relación calidad-precio que tienen los consumidores. Están apostando a gastar un poco más para conseguir más calidad, y Rías Baixas Albariño cumple con todos estes requisitos. Unha das novidades desta estratexia son as voces do Albariño Rías Baixas, que contará con influentes prescriptores do mundo do viño en Estados Unidos. Estes expertos explicarán por que aprezan tanto estes viños atlánticos e os recomendan.